Ah, sì, sì, sì.
ustedes. No están todos. Están todos. No falta nadie. Bos días, señoras e señores deputados, secretaria interventora, medios de comunicación. Gracias por estar aquí. Imos dar comenzo á sesión extraordinaria da Diputación Provincial de Lugo correspondente ao día de hoxe, 30 de novembro de 2020, que ten 3 puntos na orde do día. Os 2 primeiros, como xa foron informados os grupos, serán acumulados o seu debate, dado que versan sobre o orzamento, ainda que despois se voten por separado, para comunicalo antes de iniciar. E logo, para que xa quede explicado para despois, no terceiro punto, en relación con Suprusa, producirase a votación por separado dos punto A e punto B, ainda que é punto único, porque así nos dixeron do rexistro consultado que necesitaría unha certificación específica de socio único. E, por tanto, o que facemos é votar por separado os 2 puntos dese punto do orde do día. Bueno, aclarado eso, en relación co orzamento hai unha pequeniña cousa que creo que tamén xo saben todos, pero decirles que creo que se está correxido, ademais, polo que me acaban de informar a señora secretaria, a señora interventora, que donde fala de Asociación Xesús Val e Gai debe decir fundación, non asociación, senón fundación. Pero eso creo que xa está correxido. Feitas estas aclaracións iniciais, pasamos a debatir o punto 1 e punto 2 da orde do día, que é a aprobación se procede do proxecto de orzamento da excelentísima Diputación Provincial de Lugo para o ano 2021 e documentación que se acompaña. E punto 2, proposta de ratificación do acordo da Mesa Xeral de Negociación da Diputación de Lugo de 18 de novembro de 2020 referido á aplicación do incremento adicional da masa salarial do 0,30% previsto no Real Decreto Lei 2/2020 de 21 de xaneiro, polo que se aproban as medidas urxentes en materia de retribucións no ámbito do sector público. Decir tamén que hai un dos deputados desta corporación, que é don Efrén Castro, que ten un pequeno inconvinte, diría eu, de tipo sanitario, no sentido de que esta persona, esta mañá, foille feita unha PCR e, polo tanto, como non ten o resultado, pois é preferible que non estea aquí, non poñer en risco a ninguén, e mandou un correo, un documento que se pode, se ustedes queren telo, non hai ningún problema que se facilite, donde comunicaba este feito e ao mesmo tempo solicitaba formar parte deste pleno que ten dereito. Feitas as averiguacións legais pertinentes, hai un informe de Secretaría que dice que efectivamente ten dereito, non se poden cortar os seus dereitos constitucionales, a seguir o pleno telemáticamente, a votar e a tomar parte nas decisións que tome esta corporación, porque así o solicitou. E para eles estableceron os medios técnicos oportunos. Creo que está conectado xa con todos nós, como podemos ver aí, na esquina superior da televisión que temos aí frente. Así que ele seguirá o pleno desde a súa casa, non sei se da casa, me parece, supoño, non sei, pero en todo caso está en territorio español, está en Sarria, así que pode seguir perfectamente o pleno, participar no pleno o que ten dereito. Dito isto, creo que non me queda nada por advertir aos señores e señores diputados. Empezaríamos co debate, propiamente dito, pasando a expoñer os orzamentos da Diputación de Lugo a delegada da área, doña Mayra García. Moitas gracias, señor presidente. Bo día, señoras e señores deputados.
Os orzamentos da Diputación de Lugo para o ano 2021 que traemos hoxe a pleno para o seu debate e aprobación ascenden a 92.418.752,96 euros, case 92,5 millóns, incluindo o presuposto da propia institución provincial e do Consorcio de Bombeiros. Puidemos aumentar o orzamento en preto dun 1% con respecto a este 2020, porque, aínda que baixa algún ingreso corrente debido aos efectos da pandemia, compensámolo coa aportación do Estado que sube un 3%. Con respecto aos gastos, gustaríame destacar o capítulo 2, de gastos en bens e servicios, que aumenta en máis dun 20% debido, sobre todo, a que ampliaremos a nosa rede de centros públicos de atención a maiores coa apertura de novas residencias. Tamén quero destacar a conxelación dos soldos do membro desta corporación provincial á proposta do presidente. Un xesto que os responsables políticos debemos facer por responsabilidade e por solidariedade con tantos veciños e veciñas que están pasando mal. A nosa vocación de servicio público está por riba de todo. Estes son uns orzamentos centrados nas persoas e na recuperación da economía, que ofrecen estabilidade, rigor e confianza aos concellos, ao tecido productivo e aos veciños e veciñas da provincia por dous motivos. En primeiro lugar, porque os aprobamos en tempo e forma para que teñan efecto desde principios de ano, algo especialmente importante no actual contexto de loita contra o impacto da crise sanitaria, e, en segundo lugar, polas políticas e as medidas que recollen. Con estes orzamentos, que están pegados á realidade social e económica da provincia, dende a Diputación seguiremos traballando da man dos concellos e do tecido social e productivo para mellorar e aumentar os servizos públicos e para favorecer a recuperación económica. Para conseguilo, nestes presupuestos incidimos e reforzamos as nosas liñas de traballo prioritarias, as políticas sociais, o apoio aos sectores productivos estratéxicos, a cooperación cos concellos e co tecido social e a mellora da mobilidade. Co que respecta ás políticas sociais, a Deputación de Lugo dedica un tercio do total do orzamento a políticas sociais, porque creemos que é o mellor modo de garantir a calidade de vida dos nosos veciños e veciñas, sobre todo as dos máis vulnerables. Son 30 millóns de euros para benestar, igualdade, emprego, cultura, deportes, xuventude, memoria histórica e educación. Seguimos financiando e prestando moitas políticas sociais que son competencia autonómica sen que a Xunta de Galicia aporte ningún recurso novo. Dentro das nosas políticas sociais destaca o investimento en emprego. No 2021 duplicamos os recursos para o mantemento e a creación de emprego na provincia mobilizando 9 millóns, 5 deles contemplados nos propios orzamentos e 4 máis procedentes de fondos europeos. Destaca tamén o investimento para seguir ampliando a nosa rede de centros públicos de atención a maiores. O orzamento contempla 8 millóns de euros para residencias que se suman aos 14 millóns que temos mobilizado para centros que se están construindo ou que están comprometidos. O Centro de Maiores de Castroverde funcionará xa todo o 2021, o de Pedrafita a partir de febreiro e os de Meira e Navia abriránse ao longo do ano. Polo tanto, dobraremos o número de residencias en marcha de 4 a 8 e con ele ofreceremos case 200 novas prazas asistenciais e crearemos 100 novos postos de traballo directos no rural. A nosa rede de centros públicos de atención a maiores crea emprego sostible no rural e garante o benestar e a tranquilidade dos usuarios e das súas familias gracias a un modelo público de proximidade, de calidade e que pon no centro as persoas. Un modelo que se viu revalidado nesta crise sanitaria e que, dende a Diputación, insistimos, é un bo espello no que mirarse agora que a Xunta admite a necesidade de revisar o seu. Gustaríame destacar tamén que sube a partida para a igualdade nun 20% e que mantemos o servicio de teleasistencia domiciliaria e tamén as axudas para a prestación de axuda no fogar, neste caso con 1,3 millóns a través do Plan Único. Polo que respecta aos sectores productivos estratéxicos, en tanto que pegados á realidade da nosa provincia, cos orzamentos do 2021 reforzamos o apoio aos nosos sectores estratéxicos como son o sector primario e o sector turístico.
As partidas para accións enfocadas ao sector agrogandeiro, forestal e do mar suben un 13% ata os 2,3 millóns de euros. O obxectivo é favorecer a diversificación da produción, a competitividade, a productividade e a xeración de valor engadido en colaboración co sector e coa universidade. En canto aos fondos para turismo, aumentan un 10% ata os 3 millóns de euros, co fin de apoiar a un dos sectores que peor o está pasando nesta crise. Creamos 2 programas específicos para fomentar o turismo de proximidade e a promoción dos produtos artesáns. Polo que respecta á cooperación cos concellos e co tecido social, a Diputación é o Concello dos Concellos, polo que a cooperación cos 67 municipios da provincia é unha política transversal deste Goberno que imos a seguir desenvolvendo no 2021. O noso principal instrumento de cooperación, o Plan Único, estará dotado con 11 millóns no orzamento que se levarán ata os 21,3 millóns coa incorporación de remanentes como se fixo ata agora. No marco da cooperación, destaca tamén a posta en marcha o vindeiro ano dun programa para a dotación e mellora de servicios públicos e comunitarios que este ano comeza con 300.000 euros e polo que respecta á mellora da mobilidade destinamos 16 millóns de euros. Moitas gracias, señor presidente. Doña Mayra. Agora, polo Grupo Provincial do BNG, ten a palabra doña Maite Ferreiro. Gracias, presidente. Bo día a todas e todos. Permítame trasladarlle un agarimoso saúdo ao noso compañeiro Efrén e desearlle que se é que dá positivo unha pronta recuperación. Hoxe estamos aquí para presentar os orzamentos do 2021 que consolidan a aposta inicial deste Goberno e do BNG pola normalización do funcionamento da institución no senso máis amplo. Conseguimos neste ano demostrar que se pode traballar de xeito conxunto cunha finalidade, que é mellorar e axudar a vida das persoas que viven nas distintas comarcas de Lugo, a maiores da situación tan especial que nos obligou a cambiar e a modificar moitas desas actuacións para adaptalas ás situacións que nos fixo vivir esta pandemia sanitaria. Seguimos, a pesar diante dese problema, defendendo un sistema de atención ás nosas maiores e aos nosos maiores, unha prestación sanitaria pública e de calidade a través das residencias para maiores, onde ademais se puido demostrar que se pode primar a atención fronte ao negocio puro e duro, como vimos últimamente, por desgraza, en outras partes do noso país. A pesar de que esta Administración asumiu unha competencia que non lle correspondía, como é a atención aos maiores, sí que se comprometeu con manter unha dotación importante económica, asumindo así ese compromiso que por parte da Xunta de Galiza, como é a súa obriga, pois non foi así. Tamén é importante apreciar as partidas para a asistencia social, que, aínda que pese a non ser moi chamativas, pois contribuín claramente á cohesión social. Tamén estes orzamentos avanzarán na consolidación do modelo de xestión implantado co Plan Único e que recolle a transferencia de fondos aos concellos en base a criterios obxectivos. Miraremos de mellorar a súa dotación cando se incorporen os remanentes e de continuar adaptando á realidade que tiñamos nese momento, como se fixo este año coa liña de axudas para os gastos pola COVID. Os sectores productivos da provincia continúan a recibir a atención e o apoio da Diputación, sendo conscientes de que non podemos nin debemos sustituir as administracións con competencia en materia como son a Xunta e o Estado. Queremos tamén poñer en valor o traballo feito desde as diferentes áreas e quizás en particular tamén desde a área de cultura e deportes, quizás polas súas características diferentes, para axudar a manter o tecido asociativo e de clubs e na medida do posible das súas actividades principais ou outras alternativas que tuvemos que ir cambiando e adaptándonos á situación sanitaria. A mellor maneira de axudar os profesionais da cultura e do deporte é sempre darlles traballo e pagarlles por elo. E a mellor maneira de que a xente os valore é que cheguen a todos os recunchos do noso territorio, do país.
Aí decir que, efectivamente, dende as áreas de cultura, se fixo un esforzo adaptando as actividades, mantendo esas actividades para que os fondos chegaran ao fin que foron destinados, que é axudar a todo ese tecido cultural que traballa pola nosa cultura e todo o país. Supoñen, ademais, no fondo total dos fondos da Diputación, os dedicados á cultura supoñen un 7,5% do orzamento, que ademais toma especial relevancia neste momento, xa que a cultura, ademais da hostelería e do comercio, son un dos sectores que máis está sufrindo o impacto económico da pandemia. Quizás nos gustaría destacar que, baixo o epígrafe de cultura, destacamos que algo máis de 1 millón de euros invistes en axudas directas ao tecido asociativo, con convocatorias dirixidas ás asociacións de base e entidades dedicadas á promoción e dinamización cultural en distintos eidos, entre elas as que traballan a prol da normalización do galego. Impulsamos e seguimos impulsar as programacións culturais, algunhas xa consolidadas, como Musequeando, Buxiganda e Proscenio, que se organizan en colaboración con concellos ou a través tamén en colaboración con colectivos e asociacións que son as grandes dinamizadoras da actividade cultural na provincia. Tamén o orzamento da rede museística con 4 centros museísticos como é o Museo Provincial, o Museo do Mar de San Cibrao, o de Pazo de Tor e o de San Paio de Narla. Garantimos con este orzamento a continuidade da súa labor de conservación, estudio e divulgación do patrimonio e tamén a execución de distintas actuacións de mellora que son actuacións de conservación dese patrimonio, porque 3 dos 4 museos teñen a catalogación de bens de interese cultural. 2,8 millóns en axudas a clubs e deportistas. Tamén uns dos afectados por os paros e restriccións da actividade competitiva por mor do COVID. Manteránse as axudas de concorrencia dirixidas fundamentalmente ao deporte de base e tamén o apoio aos clubs de primeiras e segundas divisións estatais. Prevén, ademais, un orzamento de 600.000 euros no mantemento das instalacións que xestiona a Diputación de Lugo, como é o Pazo Provincial dos Deportes e a Escola Provincial de Piragüismo. Seguirei na próxima intervención. Gracias, que rematou o seu tempo, doña Maite. E agora, polo Grupo Provincial Popular, ten a palabra don José Antonio García. Bos días a todos. Moitas gracias, señor presidente. Bueno, eu creo que hoxe estamos aquí ante un día moi triste. Un día triste porque reflicta o que é un goberno decadente que leva a Deputación o recorte sistemático de servizos que estaba dando e o aumento de gastos considerable totalmente desbocado. Que vergonza de orzamento, señores. Como podemos estar falando prácticamente dun orzamento de corta e pega que hasta ten parte dos erros tipográficos que tiña os dos 19? Ni nos miraron, señor Tomé. Miren, cando vostedes dixeron que iban facer un proxecto de orzamentos continuista, quedamos anonadados. Como pode ser continuista un orzamento dunha Deputación na situación na que estamos? Están as familias de Lugo, están as empresas de Lugo, están os autónomos de Lugo, están os sectores productivos desta provincia igual que fai un ano. Como se pode defender un proxecto continuista xusto neste momento? Pero é que analizado cos poucos días que nos deron, nin siquiera é continuista. É un proxecto decadente. E lle vou a decir por qué. Vostedes van gastar para o ano que ven nesta Deputación 90 millóns de euros. É dicir, 780.000 máis co ano pasado. E, sin embargo, van invertir 3 millóns de euros menos no tecido industrial, no tecido económico desta provincia. É dicir, van a aumentar os gastos correntes e de todo tipo en 4 millóns de euros. Xusto o que non necesita esta provincia. Como é posible que non sean capaces de defender unha ampliación do Plan Único de Cooperación cos concellos na situación na que estamos? Nin un euro máis. Como é posible que non teñan un plan COVID para esta provincia, de apoio estratégico ás persoas que máis o necesitan e ás empresas e comarcas que máis están sufrindo neste momento? Fai falta recordar como está a Mariña.
Fai falta recordar como está a Alcoa, fai falta como está o turismo, como está a Ribeira Sacra, como está Lugo, como está a montaña. Fai falta recordarles eso para ver os seus tristes presupostos. Vostedes, ademais, van a aprobar uns presupostos que enterran a gran xestión provincial que durante anos fixo a Sociedade Provincial Suplusa. Unha empresa pública, 100% desta Deputación, que defenderon todos os presidentes que houve, incluído, lóxicamente, os socialistas, e que vostede lle pega carpetazo sin plan B. Vostede deixa a provincia para o ano 21 sin xestión urbanística de ningún tipo para o solo industrial da provincia. Deixa a provincia sin xestión de ningún tipo para novas residencias e centros de atención a maiores. Deixan a provincia hipotecada nunha encomenda de xestión con Traxa que custa o doble aos lucenses do que lle custaba a xestión de Suplusa. Eses son vostedes. Eses son vostedes. Eses son vostedes. E claro, que pasa? Pois que estes presupostos teñen unha triunfadora e unha perdedora. Teñen unha triunfadora que é a señora que está ao lado do señor presidente, a señora vicepresidenta, que veo aquí, según dixo, para vaciar de contido esta Deputación e para pechala. E así o está facendo, señora Ferreiro. Nora boa. Están pechando a Deputación e acabando cos servicios e cas funcións que facía. Iso sí, sin reducir o gasto, subindo 4 millóns de euros. Esa é a súa xestión. Mentras están cómodos aí, deixan fora a situación que se vive na rúa, que se vive neste ano tan complicado. E ademais o fan, señor Tomé, sin consenso. O noso voceiro, o 19 de outubro, lle ofreceu a man tendida deste grupo, do primeiro grupo da provincia, tanto en número de apoio de veciños como de concellos. E vostede o rexeitou, riuse del. E máis, contestou o 27, a última hora, dicindo debatan no pleno. Que grande se lle está facendo isto, señor Tomé. Vostede compárese co señor predecesor seu, cos seus predecesores. Compárese co señor Darío Campos, co follón que tiñan ustedes e que tiñan un chiringuito no Partido Socialista. O señor Darío Campos foi capaz de sacar os orzamentos sen votos en contra, e con apoio expreso a favor de máis de 20 deputados. E vostede confórmase cos seus 13. É dicir, converte o presuposto da Deputación nun trámite para irse de Navidad. Un trámite en que só apoian vostedes. Non foron capaces de consensuar nada e de falar con ninguén. Non foron capaces de nada. Oiga, é que alguén vai preguntar para que sirve esta Diputación. Para eliminar servicios e aumentar os gastos. Que, lóxicamente, é o que pensa a señora Ferreiro. E iso é o triste, que estamos na maus dun goberno que o dirixe quen quere cerrar esta Diputación. E así estamos. Por que non colleu a mão tendida, que ademais está reforzada en feitos, en datos? O Partido Popular foi quen de apoiar a gobernos con presidentes socialistas nos últimos anos. Agora perdemos todo eso. Facémonos unha tartaruga, un animal lento, moi pesado, cunha carga moi grande que non é eficiente. Vostedes non modernizan a administración. Vostedes están antiguando. Porque esta Deputación, ahora mesmo a provincia de Lugo, é a única administración que non ten un órgano público de xestión do solo industrial, nin de xestión da encomenda de creación de novos centros. Como van a ir polos concellos? Que lles van decir aos alcaldes? Que isto é igual co ano 20? Pois non, cambiou todo. Cambiou a sociedade, cambiou a provincia e cambiou a vida. Menos para vostedes que están moi cómodos e fan duns orzamentos xa non incontinuistas, decadentes. Moitas gracias, señor García. Doña Mayra, o segundo turno. Moitas gracias, señor presidente. Bueno, en primeiro lugar, no que se refire a que din que os orzamentos son de continuidade, continuamos reforzando as nosas liñas de traballo, como dixen antes, que son pois as políticas sociais, o apoio aos sectores productivos estratégicos desta provincia, a cooperación cos concellos e tamén a mellora a mobilidade. No que respecta, pois, a que llevamos a dicir aos alcaldes, que vostede remataba precisamente con isto. Pois a verdade é que aos alcaldes o Goberno Provincial Socialista lles podemos dicir que van a poder seguir contando cos fondos que recibían desta Diputación Provincial
como mínimo, co mismo número de diñeiro que recibiron nos últimos anos a todos os concellos da provincia. Penso que o mesmo non lle lo pode dicir o señor Feijóo, que ven de recortarnos a todos os concellos galegos 4,5 millóns de euros nas achegas de transferencias precisamente aos concellos. Non sei se sirve mellor ese orzamento para os concellos e para os alcaldes lucenses que o desta institución provincial. Polo que respecta a que baixan os investimentos, é certo que baixan os investimentos, pero a vostedes olvídaselles dicir que se baixan os investimentos e suben os gastos en bens correntes e servicios é precisamente porque vimos de rematar a construción de varias residencias que vamos a poñer en marcha durante este ano, que van a xerar 100 postos de traballos directos e que con elas vamos a atender a máis de 120 maiores da nosa provincia. Todo isto, por certo, sin axuda de a Xunta. Polo que respecta a que non temos ningunha medida para paliar a crise sanitaria que estamos a vivir, isto é o que veñen dicindo pleno tras pleno, e nós lles dicimos tamén sempre o mismo. Despois de adiantarlles os anticipos aos concellos da recadación dos seus impostos, dende a Diputación, co Plan Único, puxemos a disposición deles 10,6 millóns de euros. O que a Xunta fixo durante este tempo foi precisamente deixar moitas das subvencións sen efecto e non dar ningún só céntimo máis para os concellos. E logo falaba precisamente da situación que se está a vivir no día de hoxe. Eu creo que a aposta que facemos dende a Diputación, priorizando precisamente a mobilidade rural, dotando de 16 millóns de euros para mellorar as nosas estradas e para levar a cabo obra pública, así como o incremento que ten a área de turismo en 3 millóns de euros, que vamos a paliar a situación económica que estamos a vivir agora na nosa provincia derivada desta crise sanitaria. Moitas gracias. Moitas gracias, doña Mayra. Doña Maite, segundo turno. Grazas. Este orzamento incrementa nun 50% o seu orzamento na área de medio rural e mar para reforzar as liñas nas que se veñen traballando desde a súa creación ao inicio desta legislatura, moi centradas na promoción do tecido productivo, na sostenibilidade e no apoio a iniciativas que apostan pola fixación da poboación no rural. Ampliarase tamén o soporte económico do programa O que non arde, unha iniciativa pioneira, ademais, desde unha institución provincial coa que se apoia aos concellos da provincia que velen polo cumprimento da normativa contra os incendios. Unha partida orzamentaria para memoria histórica. Incorporan unha partida específica para a memoria histórica, un epígrafe que ata agora non se contemplaba na estrutura orzamentaria, a pesar de que a Lei de Memoria Histórica insta as administracións locais a colaborar na procura da verdade, xustiza, reparación e garantías de non repetición en relación co golpe de Estado do 36 e da ditadura franquista. Eu entendo a tristeza da bancada do Partido Popular que estén ofendidos, incluso entendo a súa carraxe, porque o que hoxe lles parece ben, mañá non lles parece. É curioso que saquen aquí o tema de Suplusa, é normal que estén tristes, porque claro, acabanlles de liquidar un chiringuito que solamente lles queda como copia dese chiringuito a Diputación de Ourense, onde a presidencia é hereditaria. Entendo tamén que cambien a súa opinión o que lles parece según naquel momento. Valairar a Diputación, sí, señor García, valairar a Diputación para que cada administración asuma a súa responsabilidade, que é o que non está facendo a Xunta de Galiza, en dous exemplos moi concretiños, como pode ser desatender todo o noso patrimonio cultural, histórico, artístico que temos espallado, que se están caendo a cachos, que se están perdendo unha parte importantísima da nosa historia, e a Xunta non move un dedo. E despois algo que para o noso punto de vista é moito máis importante, que é a responsabilidade de atender as persoas maiores, as persoas dependentes, primando o coidado e non permitindo que a saúde
e a vida dos nosos maiores sexan un negocio para empresas amigas que buscan un rendemento económico, e iso que o podemos ver todos os días, non é algo que nos inventemos desde este goberno, porque, por desgraza, esta situación sanitaria demostrou cal é a liña política que considera o PP para cuidar aos nosos maiores e atender esas necesidades que, se non fora por esta Diputación, moitos dos nosos maiores estarían privados dos cuidados precisamente que a Xunta responsable, neste caso, non lles está dando. Gracias. Moitas gracias, doña Maite. Señor García, temos todo o segundo turno. Bueno, eu agradezo antes de nada que se recoñeza datos obxectivos, que a representante do Partido Socialista recoñeza que se van baixar as inversións, e é verdade, 3 millóns de euros, e que se aumentan os gastos 4 millóns de euros. Son datos obxectivos, por o cual que non haya controversia deso xa é un avance. Tamén agradezo que a señora Ferreiro recoñeza que se están baleirando a Deputación, que é o que vostede pretende. Eso sí, aumentando os gastos pos ciudadanos. O seu baleiro de servicios o que dá é máis gastos para os ciudadanos. Porque onde están estes orzamentos para o ano que ven? Onde está algunha xestión do solo industrial? Van ir vostedes os veciños de Río Torto decirlles que se acabou o do solo industrial de Río Torto e levan 15 anos esperando por el e terminaron o proceso? Van ir ao Sabiñao e decirlle, señor Tomé, que vostedes xa non fai máis centros de atención de maiores, que, por certo, todos caos fixo Suplusa. Ese chiringuito é quen lles fixo todas as residencias e todos os centros e todos os polígonos industriales que ten esta provincia. E vostedes, que cambian de chiringuito, gastan nas zonas verdes ahora en Traxa o doble. O doble. O sea, vostedes eliminan servicios, pero costan máis, salen carísimos. Os seus gobernos que acaban cas deputacións salen carísimas. E, señor Tomé, o seu erro para nós é non haber tido en conta o Partido Popular. Porque nós sí que confiamos nos servicios que presta e prestou esta Diputación. E sí estamos orgullosos, por suposto, de Suplusa, xa o dixemos. Os datos o demostran. Todo o que se fixo no solo industrial desta provincia o fixo Suplusa. Todo o que se fixo en centros de atención a maiores, toda a rede de residencias, as fixo Suplusa, brillantemente. Menos na parte final que veo na apertura por o lío no que se meteron os socialistas da provincia de Lugo. Por lo tanto, de que están presumindo? Están presumindo de acabar ca Diputación e con estes servicios. Estánlle dicindo aos ciudadanos, aos veciños de Sabiñao, que non van ter, non vai haber quen xestione esa residencia para que teñen os terrenos. Nin en Río Torto van ter un solo industrial. Donde está o seu plan COVID? Que lles dicen ás familias da provincia de Lugo que tan afectadas están neste momento? A todas esas empresas que están cos ERTES? A todos esos novos parados que van a sair no ano 21? Que lles dicen? Para que sirve isto? Vámonos a dedicar todo o 21 aos dous clásicos favoritos. Atacar a Feijóo e a Xunta, que para iso vimos, e condenar o franquismo e o 36, que para iso estamos. E que dirán os ciudadanos? Que pode sentir un ciudadano que diga que vostedes presumen de vaciar servicios, de que esta Diputación sirva para moito menos, que non sea relevante para moitos concellos, que perdan e se xeneren novas discriminacións nos rurales? Vostede, señor Tomé, decía no seu momento que iba a ampliar o plan único da provincia no 25%. Donde está? Donde está? Vostede foi o que dixo aquí que non iba a ensanchar a rede de estradas da provincia porque total pos votos que ali hai. Isto é o futuro no ano 21 desta Diputación. Gracias, lamentable e moi triste. Moitas gracias, xa fun generoso co tempo, para que usted non teña queixa. Para o turno de peche do minuto, ten a palabra doña Mayra García. Moitas gracias, señor presidente. Gustaríame neste turno final dirigirme aos concellos, ao tecido productivo e ás veciñas e veciños desta provincia para recalcar que gracias a estes orzamentos que hoxe aprobamos vamos a seguir traballando da súa man para mellorar a vida das persoas e para loitar contra os efectos da crise sanitaria no emprego e na economía, porque os orzamentos que presentamos son uns orzamentos centrados nas persoas e na recuperación da economía. As cifras, señor García, non xeneran controversia ningunha, pero vostede se vai á páxina 54 do orzamento, verá que no que refire ao programa 2315 Centro de Atención a Maiores, o que hai consignado en gastos correntes son 5.374.189,43 e en investimentos reais 1,5 millón.
Esa é a realidade. Aumentamos o gasto corriente porque as obras están acabadas e vamos moito que lles pese seguir a poñendo novas residencias en marcha, señor García. Moitas gracias. Moitas gracias. Moitas gracias, doña Mayra. Moi ben, pois nada, rematado o debate destes dous puntos da orde do día, sometemos a votación o primeiro deles, que a aprobación se procede do proxecto de orzamento da excelentísima Diputación Provincial para o ano 2021 e documentación que se acompaña. Votos. Primeiro, antes de nada, don Efré, usted me escoita? Moi ben. Entón, levanta a man, se fai favor, cando votemos, para que se vexa claramente que está votando. Votos a favor? 13 votos a favor. Votos en contra? 12 votos en contra. Queda, por tanto, aprobado o orzamento da excelentísima Diputación Provincial de Lugo. Vamos a votar agora o punto número 2, que é a ratificación da Mesa Xeral de Negociación do 0,30%. Votos a favor? Unanimidade. Apróbase por unanimidade. Pasamos ao debate do terceiro punto da orde do día, que é proposta da Presidencia relativa á aprobación dos acordos adoptados pola Comisión Liquidadora da Sociedade Urbanística Provincial de Lugo, Suplusa, extinción da Sociedade Urbanística Provincial de Lugo, Suplusa en liquidación. Para defender a postura, porque isto como non é de proposta de ningún dos grupos, senón que é a proposta da Presidencia, a proposta dos liquidadores, vista a documentación dos liquidadores, para expoñer a súa posición, o Grupo Provincial do Partido Popular ten a palabra don Jorge Javier Castiñeira. Señor Castiñeira, sí. Señor Castiñeira, xa lle dixen, é unha proposta da Presidencia vista a documentación dos liquidadores. Por lo tanto, non é do Partido Socialista, nin do Bloque, nin do PP. É dos liquidadores. Así que debatimos este punto. Se usted quer renunciar á palabra, renuncie. Pero eu dou a palabra para que vostede fixe a posición. Moitas gracias. Ten vostede a palabra. Cal é o desorden, señor Castiñeira? Mire, señor Castiñeira, mire, o regulamento dice, como usted dixe un día, ten razón, fala de alternar os debates, verdad? Bueno, pois hai que alternar, agora toca a vostedes empezar. Así que ten vostede a palabra. Moitas gracias. Exacto, como dice o meu compañeiro, como vostede é o doño do balón, pois xógase coas súas reglas. Bueno, como decía o compañeiro García, o balance que fai o Partido Popular destes 17 anos de Suplusa é tremendamente positivo. O dice o Partido Popular, o demostran os feitos, están aí eses 17 anos, e además o confirman estes últimos anos tamén pola súa acción os presidentes socialistas como Besteiro e como Tomé. Suplusa desarrollou cantidade de polígonos industriais, igual que o fixo Xestura na Xunta de Galicia ou que o fai o SEPES no Estado, na mesma liña. Ademais, pois, construiu esas residencias que agora imos abrir, comprou construcións emblemáticas e fixo servicios de forma moi dilixente. Señor Tomé, señora vicepresidenta, isto non é un chiringuito. Isto non é un chiringuito. As propias contas de Suplusa que hoxe imos aprobar o dicen clarísimamente. E o dice a Comisión Liquidadora. 22 millóns de euros de capital que van a pasar para a Diputación de Lugo, non 14, como dixo o presidente, e 4 millóns de euros de liquidez que tamén van a pasar para as contas da Diputación de Lugo. E, además, están tan ben feitas que permitiron facelo de forma rápida, de forma clara e cristalina, ademais con documentación de notarías e registros auditado por unha consultora. A disolución de Suplusa simplemente é unha estrategia do BNG, como dixo aquí a vicepresidenta, para vaciar de contido e aproveitar a debilidade pasada do Partido Socialista, onde estaba con loitas
internas. Xo anticipou o Partido Popular no pleno de inicio da disolución en setembro do 2019. Xustificamos a nosa participación nesta comisión liquidadora principalmente por dous factores. Están nas páxinas 82 e 83 da acta e díceo claramente. Non nos fiábamos do Goberno para cumplir as súas promesas e así foi. Traballadores e concellos foron traizoados. E non imos deixar desamparados, neste caso tampouco, os traballadores e os concellos. E, además, falábamos de cuarentena, e perdón pola palabra porque naquel momento aínda non estaba a pandemia, pero deixamos en cuarentena a principal razón pola que o bipartito decía disolver Suplusa, que era adelgazar e modernizar a administración, algo que foi absolutamente falso. E o que dixo aquí o compañeiro García, demostramos que o servicio de mantemento con Suplusa costaba ao persoal 513.602,95 euros no 2019 e contrasta con vostedes, confirmou no vostedes, señor presidente, 825.000 euros. É dicir, un 38% máis. Pero iso é adelgazar a... Sí, señor presidente, aunque lle fastidie, iso é adelgazar a administración. Deixar Suplusa 100% diputación, valendo 513.000 euros ese personal, e pasarlo atrás da que temos unha acción con un sobrecoste do 38%, valendo 825.000 euros. E xa sin poñer o coste da maquinaria. Por que o Goberno da Diputación non fixo o informe dese posible custe de uso e alquiler da maquinaria? Tuvo que fazer o Partido Popular, tuvo que chamar a xente do sector. Esa maquinaria podría estar valorada nun ano de traballo en 450.000 ou 500.000 euros aproximadamente. Vostedes non o contemplan. Pero o peor de todo isto xa non é o sobrecoste. O peor de todo isto é que vostedes pasan por encima da autonomía da comisión liquidadora. Olvídanse da maquinaria, fan vostedes o que queren e olvídanse dos traballadores que os subrogan con un agravio tremendo a Traxa. Con respecto aos traballadores, de verdad, lle lo digo, estamos ante un goberno que se dice progresista, ante un presidente que tamén é sindicalista. Fagolle estas preguntas. Cal é a diferencia entre os traballadores de Suplusa e os traballadores da Fundación TIC, que no ano 2018 se disolveu, ou que os traballadores do Inludes, que se disolveu no ano 2013? É a mesma, e por que pasan uns a Diputación e outros a Traxa? Pero máis aínda, cal é a diferencia entre os traballadores de Suplusa das oficinas, que vostedes recomendan pasalos á Diputación, e os traballadores de Suplusa de campo? Ningunha. Por que vostedes queren que pasen a Traxa? Pero que non o dice só o Partido Popular, o dice tamén os sindicatos, o dice Comisións Obreras, que llo está pedindo, o dice o CESIF, o dice a CIGA. O único que non o dice é o GT, precisamente porque ten un representante que é irmão do presidente Tomé. Mire vostede que coincidencia. E nosotros non imos cejar hasta que recoñeza o dereito deses traballadores. Así llo decimos. En definitiva, vostede non pode disolver Suplusa, ademais, sin confirmarlle aos concellos que vai a seguir con eses convenios que tiñan asinados. Non pode facelo sin contestar estas preguntas. Nosotros lle decimos, deixe esta situación encima da mesa, mañá mesmo montamos unha mesa de negociación, resolven estas cousas, resolven cos traballadores, aclaran quen deu o permiso, toman, desde logo, que responsabilidades políticas deso, acláranlle aos concellos o que van a seguir cos seus convenios. E o Partido Popular vai a dicir exactamente o mismo que dixo o 12 de setembro de 2019, que sí, sempre cando se cumplan eses compromisos que a día de hoxe non se van a cumplir. Moitas gracias, señor Castiñeira. Ben, o Grupo Provincial do BNG me pediu repartir o tempo entre dúas persoas, así que vai iniciar durante un período de 3 minutos a compañeira Mónica e logo os outros 3 minutos utilizará os aquí doña Maite Ferreiro. Así que 3 minutos ten vostede, doña Mónica. Moitas grazas, señor presidente. Bo día a todas e a todos. Eu, se me permite, vou facer a miña intervención referida ao primeiro punto da proposta da presidencia que ven hoxe aquí ao Pleno. É o primeiro punto onde se presenta a aprobación a proposta da Comisión Liquidadora
da Sociedade Urbanística Provincial de Lugo, Suplusa, constituída por acordo plenario de data 19 de setembro, e, en consecuencia, aprobar o balance final e o informe de liquidación realizado polos liquidadores da sociedade, máis acordar a extinción da Sociedade Urbanística Provincial de Lugo, Suplusa, mediante a cesión do activo e do pasivo. Me vou a ceñir a ese punto exclusivamente. Hai unha cita moi célebre de Albert Einstein que dice que hai unha forza motriz moito máis poderosa que o vapor, que a electricidade e que a enerxía atómica, que é a vontade. E precisamente é a vontade a que nos trae hoxe aquí. Estamos aquí por mandato do Pleno para disolver a Sociedade Suplusa e farémolo de maneira clara. Eu non me podo sentir máis orgullosa disto. Mandato do Pleno cumprido en prazo. Eu quixera aproveitar a miña intervención para dar as grazas aos outros dos deputados, tanto a Pilar como a José Antonio, porque foron moitas horas de debate ao redor dunha mesa, moitas, mas con este momento demostramos que os acordos son sempre alcanzables. Tamén quixera lembrarme dunha persoa que hoxe non está aquí, non nos puido acompañar, pero sen a cal todo isto non sería posible. Unha persoa que nos acompañou e, sobre todo, nos soportou como comisión liquidadora ao longo destes 14 meses, é a persoa que exerceu como asesor xurídico no proceso de extinción. Ben, esta parte está lista. Hoxe imos acordar a extinción de Suplusa, mas agora tamén toca mirar cara ao futuro. E mirando cara a ese futuro, a min, como liquidadora e tamén como deputada, me xurden ideas e me xurden dúbidas ao respecto. As dúbidas derivan do volume importante de activo que se traslada á Administración provincial e respecto da súa forma de prestación. Temos que saber moi ben o que se quere facer para poder decidir o que queremos facer. Un asunto que teremos que abordar nos próximos tempos, sen demorar moito, sobre todo no momento histórico para a provincia de Lugo, que nota a perda de industria e de futuro. A Xunta xa non a esperamos, pero a Deputación sí. A Deputación ten que estar porque ten a obriga moral e ideolóxica de traballar para isto, aquí e agora. Así que, enterrado o pasado, non perdamos o tempo de mirar cara ao futuro, aquí e agora. Moitas grazas. Moitas gracias, doña Mónica. E agora ten outros 3 minutos, doña Maite. Ben, pois eu sí que quero poñer en valor o esforzo feito para pechar ese chiringuito en que se convertira a Suplusa debido á mala xestión aos excesos de personalismos nos anos anteriores e, ademais, demostrar que este goberno cumpre, porque efectivamente houve un acordo do goberno para acabar con este chiringuito e, ao final, menos antes incluso do previsto, gracias tamén ao esforzo de todo o personal que estuvo aí traballando estes anos e as persoas que estuveron aí traballando para que poidamos traer este punto aquí hoxe. Bueno, como ben dixen antes, os feitos nos últimos anos do mandato pasado demostráronnos que o acordo plenario acordado aquí nesta casa para a liquidación e extinción de Suplusa foi acertado. Non podo deixar de lado a emoción que sinto ao ver a súa defensa das traballadoras e dos traballadores neste caso, de verdade, que me alegra. E, incluso a partir de agora, vou retomar a esperanza de que se poñan do lado da clase traballadora e de que atenden as súas demandas en todos os sectores. De agora en diante, a Diputación asume as funcións de Suplusa e tócalle definir o que se fará nos ámbitos en que actuaba Suplusa. E temos, ademais, ata final de ano para resolver a situación do conxunto dos traballadores e de traballadoras. Isto digolle para a súa tranquilidade porque, bueno, temos aínda plazo e, desde logo, que como forzas progresistas que vostedes nos dicen, pois teremos en conta ao personal e o seu futuro. Moitas gracias, doña Maite. E agora, polo Grupo Socialista, ten a palabra doña Pilar García Porto.
Moi bo día. Moitas gracias a todos e a todas por chegar ata aquí, tal e como se nos outorgaba o mandato o pasado mes de setembro. Eu no debate desta proposta da presidencia fronte ao pesimismo e a tristeza do señor García e a algarabía demagóxica do señor Castiñeiras, pois simplemente creo que hoxe é un bon día. É un bon día para esta Diputación, é un bon día, polo tanto, tamén para os concellos, para o tecido económico, para os veciños e veciñas desta provincia. Hoxe vamos a extinguir Suplusa, unha sociedade que se ven, podemos recoñecer que nun pasado... Pilar, un segundiño, que non vai o tempo, non sei que pasa. A ver se escapando e volvendo a entrar. Non sei se está por aí o técnico. Xa vai. Sí, ahora está. Sí, gracias, señor presidente. Dicía que eu creo que houve día para a provincia, porque hoxe vamos a extinguir Suplusa, unha sociedade a que lle podemos recoñecer un pasado útil, pero que nos últimos tempos se convertiu nun problema grave, porque actuou non só á marxe da Deputación, a súa institución matriz, senón en contra dela mesma, que ademais é socia única. Polo tanto, deixou de ter sentido a súa existencia. O pasado día 12 de setembro do ano 2019, todos os deputadas e deputadas desta corporación aprobamos, por unanimidade, neste mesmo salón de plenos, a disolución de Suplusa. Ese mesmo día constituíuse unha comisión liquidadora con representación dos 3 grupos políticos desta corporación e tal e como poden comprobar na documentación que se axuntou para este pleno, nesa comisión liquidadora e co apoio do persoal asesor fixemos un traballo complexo e laborioso, pero eu tamén creo que moi serio e rigoroso. Fixémolo, ademais, nun tempo récord, xa que se nos daba un plazo de ata 2 anos e, sen embargo, en pouco máis de un ano, en 14 meses, está xa rematado. Polo tanto, foi un proceso intenso, impecable e feito nun tempo récord. E foi un proceso de consenso. Participamos as 3 forzas políticas representadas nesta corporación e tomamos todas as decisións por unanimidade. Primeiro, o acordo de disolución no pleno, que foi por unanimidade. Despois, como teñen na documentación que se axuntou, todas e cada unha das decisións adoptadas nas 30 reunións da comisión liquidadora foron tamén por unanimidade. E terceiro, e rematando xa o traballo, a comisión liquidadora tamén aprobou por unanimidade a proposta sobre a finalización dos traballos de liquidación de Suplusa. O texto desa proposta recolle que a Comisión, por unanimidade, propón ao Pleno da Deputación de Lugo a extinción da sociedade conforme a lei e tamén a subrogación do persoal. Unha vez recibida esa proposta da Comisión liquidadora o pasado 18 de novembro, a Deputación recabou todos os informes necesarios do Servicio de Secretaría Xeral, de Asesoría Xurídica, de Intervención, de Inventario Xeral e de Recursos Humanos para convocar este Pleno. Hoxe aprobamos, polo tanto, a proposta da Comisión Liquidadora de extinguir Suplusa. E a propia extinción de Suplusa, co que iso leva consigo que é a incorporación dos dereitos e obrigas da sociedade na Deputación, a subrogación do persoal e no referente aos convenios suscritos por Suplusa con diversos concellos a terse o disposto na lei e no propio clausulado de cada un dos convenios. En resumen, todas e cantas decisións se tomaron para a extinción de Suplusa ata chegar a este momento foron por unanimidade. E todas e cada unha desas decisións teñen os informes técnicos favorables, todos. E tamén chegamos ata aquí, ata a extinción de Suplusa, cumplindo cun dos compromisos deste Goberno, manter todos e cada un dos postos de traballo das persoas que traballaban en Suplusa, exactamente nas mesmas condicións e seguindo as indicacións dos informes dos técnicos, que, por certo, segundo o criterio técnico, foi unha decisión técnicamente impecable. Polo tanto, coa extinción de Suplusa cumplimos doblemente, cumplimos un acordo de goberno e cumplimos un acordo de pleno de todos nós. Ademais, pechamos un capítulo que vai a contribuir a consolidar a normalidade e a tranquilidade institucional a que fomos capaces de devolver a esta Deputación dende o comenzo deste mandato. Dado que Suplusa é, ademais, o único ente instrumental que quedaba nesta casa, tamén pechamos así o proceso de reestruturación co que se fortalece o sector público.
Afortunadamente, a partir de hoxe, xa non quedan chiringuitos na Deputación de Lugo. Esta administración será máis eficaz e máis útil para a cidadanía e haberá máis control dos fondos públicos e máis transparencia. Polo tanto, hoxe é un bon día para a Diputación de Lugo e é un bon día para toda a provincia. Moitas gracias. Moitas gracias, doña Pilar. Antes de darlle o turno ao señor Castiñeira, dicirlle que eu xa creía que estaba no certo, pero me confirman que non estamos debatindo unha proposta de ninguén. Estamos debatindo un dictamen. Por lo tanto, sinto reafirmarme no que dicía antes. Ten vostede o segundo turno. Ben, vaya por diante o noso respeto, evidentemente, a toda esa xente que traballou na comisión liquidadora, tamén os traballadores de Suplusa, por ese bon traballo, que é un traballo, evidentemente, técnico e mercantil co que estamos de acordo e así o deixamos constar nas actas, vostede o sabe, señora Pilar, pero onde deixamos tamén constar certas circunstancias coas que non estamos de acordo, e sabe o ben. Será un bon día para vostede, pero seguramente para todos eses traballadores de Suplusa que van subrogados a Traxa non é un bon día, que hoxe non lles deixaron entrar aquí e que os votaron o 31 de diciembre deste mesmo pleno. Para esa xente non é bon día, non se ría porque é ben certo. Tampouco vai ser moi bon día para todos esos alcaldes que non lles vai a gustar moito que parte do seu futuro industrial veña vostede agora aquí e encima se ría de ela. Señora Ferreiro, levo moitos anos defendendo aos traballadores. Vostede non o sei, pero na empresa privada e no Concello non poderá escoitar queixas de Javier Castiñeira, sempre defendeu aos traballadores. Eu sigo defendendo. Mire, fala de chiringuito. Chiringuito de Suplusa, no que estuvo contratado precisamente Rubén Arroxo. Conoceu vostede? É o seu teniente de alcalde. Pois estuvo aí contratado antes, pero daquela non se queixaba. A verdade é que falan vostedes de vontade, fala o BNG de vontade. Pois vontade é que falta. Vontade é simplemente tratar igual aos traballadores e leválos para a Diputación, igual que se levaron os da TIC ou os de Inludes. Vontade é simplemente dicirlle que sí aos alcaldes, que vamos a manter todos eses convenios, porque además o dice o propio informe. Váyase aí se quere, señora García, porque efectivamente fai unha mención á lei, pero é que despois fala perfectamente de que se existe unha vontade se poden cumplir exactamente igual. A verdade é que están facendo un traballo absolutamente malísimo e desastroso. Non é un bon día. Suplusa non vai acabar hoxe, non vai acabar hoxe. Desgraciadamente, o traballo que vostedes non saben facer o vai a facer os xulgados de Lugo. Vostedes saben perfectamente que meteron a pata comprando unha acción de Traxa eliminando ao pleno. Vostedes saben perfectamente que non podían dar orden de usar a maquinaria que o tiña que facer a comisión liquidadora. Vostedes saben perfectamente que os traballadores teñen no xulgado precisamente a súa situación e este agravio. E vostedes saben perfectamente que os propios alcaldes non se van quedar de mans cruzadas esperando a que vostedes, agora, por gusto do BNG e pola insuficiencia que ten o Partido Socialista, pois agora os deixen sin solo industrial, como pasa no caso de Río Torto, que lle lo leva pedindo que está todo listo e que, dende logo, pois, bueno, pois, é a clara imaxe de que vostedes pois, miran solo para un lado, por os seus intereses do Partido Socialista e do BNG e deixan a media provincia fora deles. Gracias, señor Castiñeiro. Doña Maite, ten vostede o segundo turno. Señor Castiñeira, eu non adoito, cando critico ou cuestiono as políticas do Partido Popular, non adoito meterme ca postura personal de cada un, que cada un vai cargar ca súa postura personal. Eu non lle estou nin xulgando, nin deixando de xulgar a súa postura personal ca clase traballadora. É máis, nin me interesa. Usted ben sabe o que ten que facer. Estou falando da postura do Partido Popular. É máis, pareceme de moi pouca decencia política a súa de nomear aquí a unha persona que nin está, e eu, por exemplo, sí que demostro a outra maneira de facer política cando eu sei de nomes, de personas, e non vou a dicir aquí por decencia política, porque eu sí que teño decencia política, e usted acaba de demostrar que non a ten. Manipular os feitos como están afeitos a facer a menudo, e a cotío, é algo xa que lles vai no ADN, custalle, fai que a veces confundan os desexos coa realidade. Porque, mira, os datos dos custos de Traxa, señor Castiñeira,
sabe que está contando mentira. Pero mire, esta Casa, esta Diputación e este Goberno vai seguir xestionando os fondos desta Casa de xeito obxectivo. E vai seguir xestionando para que os fondos desta Casa se poidan repartir entre os concellos, para que os propios concellos teñan unha capacidade económica para xestionar as súas necesidades. Non sei, son miope, non o vexo desde aquí, o sea, que é unha inutilidade o que está facendo porque non sei o que me dice, home, non gaste esforzos. E non o criterio que está seguindo o Partido Popular de adicar as partidas orzamentarias dependendo da cor política dos concellos. E iso, este Goberno, señor Castiñeira, non o está a facer. Non o está a facer. E vostede, cando defenden aos alcaldes e as alcaldesas, que tamén hai alcaldesas, cando defenden as corporacións locais, que son os máis cercanos á veciñanza para atender as súas demandas, miren para a súa Diputación modelo, a Diputación de Ourense, donde o señor Baltar campa as súas anchas e pasa o rodillo personal e político ali donde non lle interesa ou donde lle interesa facelo para acabar con todo o que lle poida crear conflito en toda a provincia. Nada máis, simplemente, pois, non o toma a nivel personal, xa lle digo, pero vostede está demostrando a categoría política que ten. Bueno. Moitas gracias, doña Maite. E agora ten o segundo turno, doña Pilar García. Ben, moitas gracias, señor Castiñeira. Sabía vostede que eu estaba enfocando a Cámara e mentiu. Eu nin me rindo aos alcaldes, nin me rindo aos traballadores. E a partir de aí vou a ser moi clara e moi breve. O proceso para a extinción de Suplusa foi impecable, feito nun tempo récord e foi un proceso de consenso. Non o evite, foi un proceso de consenso entre as tres forzas políticas desta corporación. Dende o día no que aprobamos a disolución de Suplusa ata o día de hoxe. Todas as decisións se tomaron conxuntamente e por unanimidade. Agora veñen a emendarse a vostedes mesmos e polo que tecou tamén o compañeiro na Comisión Liquidadora. Ademais, todas as decisións teñen informes técnicos favorables e consolidamos a normalidade e tamén a tranquilidade institucional desta Casa. E pechamos a súa reestructuración, como lle dixen antes, para facela máis eficaz, máis útil e o que non é algo menor, máis transparente. Con respecto aos convenios aos que vostede se refería con diversos concellos da provincia, a Diputación de Lugo vai a cumprir co que di a lei e co que din as cláusulas de cada un deses convenios. Iso é o que din os informes, o que debemos facer, e nós vamos a cumplir escrupulosamente coa lei, aínda que a vostedes non lles guste. Con respecto aos traballadores, mantemos todos os postos de traballo exactamente nas mesmas condicións e con decisións avaladas polos informes técnicos favorables. Con respecto ao que din de zonas verdes, levan mentindo todo o pleno, señor Castiñeira, todo o pleno. Mire, o coste da prestación de servicio con Suplusa no último ano computado eran 1.045.122,07 céntimos. O que levamos computado para este ano de gasto son, en total, cando remate o ano, 825.000 euros, se os acada. Esa é a totalidade. Con respecto á maquinaria, vayan a preguntar ao xulgado. Hai un procedemento xudicial aberto por vostedes e non poden pretender agora preconstruir probas aquí no Pleno para logo tratar de invocalas en contra desta institución en favor da súa estratexia persoal e partidista. Señores do PP, vostedes din sí á proposta da Comisión Liquidadora de extinguir Suplusa e, acto seguido, din non a que a Deputación extinga Suplusa en base a eses informes técnicos. Eu, é que, de verdade, lle lo digo, e dígollelo hasta con certo cariño, porque é que isto xa se acabou. O intento de enredar, nesta ocasión, foiselles das mans, señor Castiñeira. Xa non quedan chiringuitos. Suplusa, definitivamente, acabouse. Non diga vostede que vai a seguir. Suplusa acabouse. Agora vostedes, coa súa estrategia, pretenden manchar o que foi un éxito rotundo, un proceso de liquidación impecable e de total consenso. E eu insisto, creo que é un gran día para a Diputación e creo que vostedes tamén deberán sentirse reconfortados, porque ao fin e ao cabo tamén se van a ver libres deste embolado. Moitas gracias. Moitas gracias, doña Pilar. Que, perdón? Non toca cerrar a ninguén. Non cerra nadie. Estou dicindo que estamos debatindo
un dictame. Non é unha proposta de ningún grupo, é un dictame. Porque senón teríamos que ter un método de peche todos. Ben, mira unha cousiña que lle quero preguntar para aclarar e que sea todo transparente. Vostede fixo algunha proposta durante a súa primeira intervención ou non fixo ninguna? Señor Castiñeira, estou preguntando. Digo, se fixo, sí, usted fixo algunha proposta na primeira intervención ou non? Bueno, entonces entendo... Entonces entendo, señor Castiñeira, que non fixo ninguna, porque eu tiño unha dúbida se había pedido vostede deixar sobre a mesa o documento, pero vexo que non fixo, por tanto, señora secretaria, tome nota, para que quede claro que non se fixo ninguna proposta. E, antes de se meter a votación, como xa vostedes se fixeron tantas referencias a mí, señor Castiñeira, eu llo agradezco, non? Pero creo que son inmerecidas. Eu non fago nada para que vostede se dirixa a mí, pero empeñase. E claro, pois non lle vamos a quitar o gusto tampouco, lle vou quitar o placer. Mire, eu, tanto vostede como o señor García, vexo que votan de menos a Suplusa. É evidente porque láianse de que isto acabe. E claro, a pregunta é aquilo do 1, 2, 3, acordan ustedes da Gombe que dicía, por que será? Por que será, señor Castiñeira? Eu podo entendelos humanamente, porque sofren vostedes unha perda moi dolorosa, políticamente dolorosa. Pero a xestión pública, clara e transparente, feita con rigor, non pode permitir que siga adiante un chiringuito do que había persoas que percibían xenerosas asesorías, xenerosas, varias persoas próximas a vostedes. E diría máis, señor Castiñeira, algún deles con influencia crecente no Partido Popular. Con influencia crecente. Deixémolo aí, vai subindo, a ver onde chega esa influencia crecente. E miren, vostedes intentan decir que se gastamos máis, gastamos menos. Mire, esta é unha cuestión de números, señor Castiñeira. O que non se pode engañar un mismo solitario, porque isto é facer trampa. Usted se quer amañar os números, claro que os amaña, pero non é verdade o que dice. Non sale máis caro Trasa que Suplusa. É ao revés, xustamente ao revés. Ora, se vostede suma cousas que non teñen que ver, pois claro, hombre, incluso que a Renfe pode salir máis caro. Entende? Hai que facer ben os números, ben os números. Igual que van facer ben os números os xulgados cando resolvan esa cousa que fixeron vostedes por aí. Non se olviden de vostedes do señor Trillo. Acórdense do señor Trillo como acabou. Canto corría por xulgados. Era un espectáculo, as cámaras detrás. Pois eso, sigan por aí. Igual acaban en Londres tamén. Mire, hoxe, señor Castiñeira, é un día transparente, claro e cristalino, diante de todo o mundo, das cámaras de televisión, de todo o mundo, das emisoras de radio, da xente que nos queira estar escoitando. É un día claro e transparente, cristalino, porque a Diputación de Lugo xa non vai ter dolor de cabeza provocado por un organismo anacrónico que nos últimos 4 anos, debido, e isto é o grave, señor Castiñeira, ás alegrías políticas irresponsables do Partido Popular, porque Suplusa chegou onde chegou gracias a vostedes. Non olviden o espectáculo circense, o circo que montaron vostedes nos pasados 4 anos, e ese circo é inaceptable, simplemente inaceptable, señor Castiñeira, inaceptable. Se vostedes son tan responsables, para que votaron vostedes coas persoas estas que provocaban o escándalo? Vostedes terán algo que facer ou algo que decir. Ou é que vostedes pasaban por aquí e non se despeinaban? Hombre, non. Vostedes gobernaban Suplusa con algún ayudante técnico. Mire, fala vostede dos alcaldes. Si, eu sei que os alcaldes algún vai montar, vostedes chamaron a rebato, e algúns mandaron uns papeliños, e máis. Hubo un moi popular entre ustedes, que ten certos atrevementos dialécticos, en fin, que a veces incluso a mí me dá vergonza ajena, algúns razonamientos, porque de verdad un non sabe de todo, eu tampouco, pero tampouco, un non sabe de todo, e parece que sí, pero incluso se atreveu a por escrito
resolver, non pedía, resolvo a validez de non sei que documento. Oiga, pero iso non é da tua competencia, que hagas ti para resolver nada. É impresionante. Isto sí que é impresionante. Puro espectáculo, señor Castiñeira, puro espectáculo. E mire, de verdad, enténdamo tamén, como dicía aquí a vicepresidenta, en tono de humor, non nada personal, por suposto, e como cando usted me gasta a mí alguna broma, desta que mandou na nota de prensa, que me chamou de todo, menos guapo, chamoume de todo. Claro, todo mentira, porque se contradice. Por un lado dice que quero tapar, pues, dice que os orzamentos non valen para nada. Pero despois dice que o orzamento tapa o plusa. Logo, se tapa o plusa, que é importante o orzamento. Logo, que se todo nun pleno. Oiga, pero son 2 puntos na máis. Nun pleno ordinario hai 14 ou 15. Que quere usted? Que o tapáramos máis logo? De verdade que é unha contradición en sí mismo que é espectacular, de verdade que é espectacular. Usted vai para a nota, usted vai para a nota. Mire, pero dito eso, como eu entendo que vostede non se mete aquí comigo personalmente, sino que se mete políticamente, eu tamén lle vou dicir unha cousa políticamente. Mire, un bon dianteiro centro, señor Castiñeira, gustalle un bon campo de xogo. Un bon dianteiro centro suele ser elegante, salta limpiamente, remata e marca. Un mal dianteiro centro gusta o barro. Un mal dianteiro centro está a ver se ven un rexeite, lle dá na rodilla e de rebote entra. Vostede pode escoller un ou outro, o que salta e marca ou o que rebota e marca. Así que, señor Castiñeira, vostede sabrá que carreira política quere levar. De momento está usted no barro. No césped parece que non o vexo. Pase sozado o césped, xogue con elegancia, e vostede critica e propoña o que queira. Pero fago de xeito responsable. Porque o estado agora, o que leo visto nesta Cámara, o que leo visto nesta Diputación Provincial, sinceramente, non conozco ninguna proposta de interés que hayan feito vostedes útil para esta provincia. Porque dicen que os presupostos non sirven. Os presupostos non sirven para os intereses da provincia de Lugo. Oiga, dígame vostede cales son. Déixeme quedar mal. Déixenme quedar mal. Pero igual que fai outras propostas, faga esa. Déixenme quedar mal. Déixenme quedar mal. Diga, mira, eu teño estas propostas para a provincia que son estupendas, mellor que as súas. Pero é que non as fai, señor Castiñeira. Entón, é que non as ten. Diagnostique primeiro cando as teña, fáganoslas chegar. Así que, políticamente, señor Castiñeira, eu diríalle que vai usted polo apartado A en vez de polo apartado B. Moitas gracias. Sometemos a votación este punto que, sin duda, é moi importante para esta Casa na Diputación de hoxe e, como dixen ao principio, son dúas votacións. Hai 2 apartados, por tanto, votamos primeiro o apartado A, que é aprobar a proposta da Comisión Indicadora da Sociedade Urbanística Provincial de Suplusa de Lugo. Aprobar tamén o balance final e acordar a extinción da Sociedade Urbanística Provincial de Lugo. Votos a favor do apartado A deste punto da orde do día. 13. 13 votos a favor. Votos en contra? Ninguna. Non hai. Abstencións? 12. 12 abstencións. Queda, por tanto, aprobado este punto por maioría absoluta. Pasamos a votar o punto B, que é o Pleno da Diputación Provincial de Lugo, como órgano competente na materia, de acordo co disposto no artigo 33 da Lei 7/85 de abril, reguladora de bases local, acorda, con base no apartado anterior, e unha vez examinados os informes sobrantes no expediente emitidos polos servicios provinciais, acorda o seguinte: aprobar a cesión do activo, a extinción da sociedade, a subrogación de personal, a incorporación do inventario provincial, dispoñer que, no referente a convenios suscritos entre a Sociedade Urbanística e a Diputación Provincial de Lugo e diversos concellos da provincia, estará só disposto na disposición nacional octava da Lei 40, dispoñer que a forma de xestión do servicio, de acordo co informe emitido polo Servicio de Contratación e Fomento de data 19 de novembro de 2020, que continúa a ser a que se viña prestando na actualidade, dispoñer que, en tanto non se adecúe a relación de postos de traballo da Diputación de Lugo os procedementos que se tramiten referidos á actividade que se veña realizando pola Sociedade Urbanística Provincial de Lugo,
así como o persoal dependan funcionalmente da Secretaría Xeral, Xunta, sección de Patrimonio, facultar ao presidente e facultar aos membros da Comisión Liquidadora e publicar no BORME. Ben, isto é o que pon o punto B, así que votamos este punto. Votos a favor? 13. 13 votos a favor. Votos en contra? 12 votos en contra. Abstencións non hai. Queda, polo tanto, aprobado tamén o punto B e, en definitiva, queda aprobada a liquidación de Sucusa. Moitísimas gracias. Levantamos a sesión.